A partir de hoxe será máis fácil e máis seguro transitar a pé entre a Xunqueira da Gándara e o Parque Forestal da Tomba, en Campañó. O Concello de Pontevedra inaugurou unha nova senda entre estes dous espazos. Pois vai a permitir para a xente máis animosa pois salir da cidade, estar na Xunqueira de Alba e logo pasar hasta o Parque da Tomba, que ten unhas vistas maravillosas sobre a cidade e que pois, é, digamos, que unha alternativa máis de facer deporte, de disfrutar do patrimonio natural que temos ao lado de Pontevedra. Non? O trazado ten unha lonxitude de 1,8 km. O proxecto contou cun investimento de 158.000 euros e executouse con cargo aos fondos europeos Next Generation a través do Plan de Sustentabilidade Turística en Destino. Isto forma parte de un proxecto máis ambicioso que non está rematado, non estará nunca rematado, que é de poñer en valor todo o territorio periurbano de Pontevedra e tamén rural de Pontevedra, porque cando falamos do Parque da Tomba estamos a falar dunha parroquia de Pontevedra de Campañó. Esta senda ven enlazar o Parque Forestal da Tomba de 80 hectáreas que foron acondicionadas en colaboración coa comunidade de Montes e a Xunqueira, catalogada como espazo natural de interese local. Sobre esta última, o alcalde recordou as xestións do goberno local para liberar os terreos. Temos decidido pois, recuperala para o uso de todos os pontevedreses, pero que vai lento, porque, como sabedes, hai moitas, institucións e administracións que están ocupando un espacio que está declarado como espacio natural de interés local, un ENIL, e que fíxose a recuperación da parte da Diputación de Pontevedra, estamos negociando coa Dirección Xeral de Tráfico, co Ministerio de Fomento, coa Xunta de Galicia para sacar eses terrenos dai. Agora a empresa adxudicataria ultima pequenos detalles, como o remate da colocación da sinalización, que conta con preto de 15 paneis indicadores para guiar os usuarios ata as vistas do Parque Natural.